Otorgamos o segundo premio a Cova da Serpe. Hacer unha pequena anotación porque tuvimos algún que outro problema para poder decidir dos premios, entonces queremos aclarar que atendimos única e exclusivamente ás bases publicadas pola organización para decidir o segundo premio deste certamen de hoxe. O segundo premio, atendendo só estrictamente as bases publicadas, vai para Saudade. Como xurado agradecemos que contar a organización este ano con nós. O primeiro premio vai para a Casa Galega del Hospital. O primeiro, os cuartetos que foron os primeiros en actuar, e o segundo premio será para Cova da Serpe. Cuartetos se vai para Guipúzcoa. Do concurso de solistas, de solistas, se vai para Castellón. Para Saudade. Saudade. Bandas de gaitas, solistas e cuartetos, o primeiro clasificado nesta edición no apartado de bandas de gaitas é Hospitalet.